Marx, brillantísimas, recomendo a súa lectura para calquer historiador ou historiadora. Son unha capacidade de análise e unha narración que colle, prende por a súa agudeza e, sobre todo, despois, o traballo de fondo que desenvolveu Carlos Marx na Biblioteca de Museo Británico en Londres, estudando os economistas clásicos e escribindo O Capital de 1871, ainda que era algo, que era, por exemplo, a Internacional. A letra escribiuse en 1871, por certo, non se musicou até 1888. Pero queda sobre todo eso, as ideas, os conceptos que son os fríos, queda tamén a causa, quedan os ideais. Como diría Víctor Hugo, o cadáver está na terra, pero as ideas seguen en pé. Mais nada, e muchísimas grazas. Muy bien, pues muchas gracias. Sí, bueno, muchas gracias. Non vou a glosar a intervención, tampouco quise falar ao principio, pero creo que sí que acabar de asistir a unha clase de historia, porque alguén non se deu conta, que contextualiza a obra de Marx, a unha clase de filosofía política do marxismo, que inclúe os instrumentos analíticos máis habituais e máis comuns e máis potentes das ciencias sociais e da historiografía que podedes estudar, e que manexa os conceptos que supoño que estudaste xa varias veces, que teñen que ver con clases, Estado, capital, política, revolución. E, ademais, por si fora pouco, creo que as lógicas do cambio social tamén estaban presentes. Por lo tanto, por justificar porque quería que Ramón Maiz estuvera hoxe aquí. E como isto, efectivamente, tamén é unha clase, a salvo do que diga o profesor Balboa, que é o que manda, e da que me ponga aquí como neco da burguesía, me gustaría que o debate que podamos ter empece polos estudantes, que, na valla que espero obrigado, pois tamén son obrigados a preguntar ou libremente optados a preguntar. Entón, se tedes preguntas, eu só estou aquí para levar o tráfico. Bueno. Pero vade levantando a man, porque hai que ordenar o tráfico. Mais, 2, 3, máis. Pois veña, empeza. Levanto mellor para que se escoite ben. Sí. Bueno, esta é unha, máis que unha pregunta, é unha dúbida moi rápida de tema de traducción. Vostede dixo que a historia citaba Marx dicindo que, bueno, citaba Marx citando a Hegel dicindo que a historia se repetía dúas veces, unha como traxedia, outra como comedia. Teño visto traduccións por aí, outras edicións probablemente, nas que se dicía primeiro como traxedia, segundo como farsa, que ten moita máis lógica no contexto do mito e da representación do mito que entendía Marx. Non descoñezo cal é a palabra original alemana, pero quería sinalar que probablemente tivese esa ambigüidade e que probablemente a min tenme personalmente máis lógica dentro deste marco farsa. Só era iso. Vou responder? Como prefieras? Sí, breve. Sí, bueno, as traduccións son eso, comedia ou farsa, porque Marx utilizaba moita a linguaxe teatral e realmente el consideraba pois, a Bonaparte como un personajillo de terceira fila e no momento que escribe o 18 de Brumario, pois claro, non fixera Haussmann, pois o París que coñecemos todos hoxe, non estaba l'Opéra Garnier, nin toda a obra que se fixo no Segundo Imperio, entre elas, por exemplo, o Dereito de Folga. Entón ten ese desprecio, e eu utilizo comedia ou farsa indistintamente. Outros autores en castelán utilizan farsa, pero a idea básica é esa traxedia frente a comedia para resaltar que un payaso, digamos así, frente pois, ás grandes heróis da historia. Sí, eu teño unha dúbida sobre cando diseches as características do proletariado no segundo ponto dos intereses de clase, que o último pon clase revolucionaria. A miña dúbida non é en canto ao termo, se non sería máis correcto como clase potencialmente revolucionaria e non revolucionaria en sí. Sí, tan é así que iso que di Marx no segundo esquema. Como verás, no primeiro esquema dá por sentado de que como é a clase que ten todas esas condicións que están aí enumeradas,
digamos, a revolución é inevitable, inexorable, digamos, mentras que, observade, no segundo, se vedes o esquema das 6 clases, que é o que fornecen as clases? Intereses materiais e potencial de movilización. O que o texto da razón e o que máis entende que non hai unha traducción inmediata dese potencial. Digamos que, precisamente, por eso entende que as clases se constituen políticamente e iso hai que trasladar ese potencial de movilización mediante liderado, organización, discurso, etc. Que non chega simplemente con que haxa unha posición de moita xente que traballa, que vende o seu traballo, que está nunha fábrica, todo iso non é da modo para constituir unha clase. É a constitución política da clase. Por ali había outra man. Sí. Yo quería explicaros un poco por qué luego Lenin hace la lectura que hace, o sea, si se debe a que no conocía estos escritos. Quiero decir, comparabas la visión que tiene Lenin y Trotsky de la comuna con la de Marx, y o sea, quería saber a qué se debe esta lectura más, o sea, la lectura leninista más sustancialista, si es interesada o es porque no conocía estos escritos más políticos de Marx, o así se debe la lectura marxista leninista. Pois mira, a explicación é unha topo precisamente porque aí hai unha mutación política importante. A lectura que fai Marx é subliñando precisamente, como apuntei antes, os procesos de democracia participativa, comunitarios, mesmo federalistas, que existen nese momento, esa federación entendida comunal, de comunas, etcétera, toda Francia, mentras que o modelo leninista xa é un modelo distinto de Trotsky, é un modelo de partido único, centralismo, desprezo da democracia participativa, é dicir, desconfianza dos soviets, a disolución dos soviets, un modelo radicalmente distinto. Por tanto, non é que non entenderan ou non queran tal, o que pasa que eles extraen, de feito, si lees o Estado e a Revolución, o que se lle critica por parte de Lenin é precisamente eso. Por que se disolveu o órgano central, por que se fixeron da comuna, por que se fixeron eleccións para a comuna, por que non se perseguiu ata Versalles cando fuxían e se masacrou aos soldados que fuxían, porque, digamos, os comunais non fixeron o mesmo que facía o exército, claro, porque son comunais, porque é outra idea. Por que teñen un modelo descentralizado? Porque non son partidarios dun partido único, había blanquistas, había trudonianos, había xente de moita ideas políticas da esquerda e, por lo tanto, tiñen que coordinarse e establecer acordos entre eles. Tampouco querían construir un Estado como dictadura do proletariado, sino que querían construir unha federación de comunas en Francia. É dicir, que o modelo de Estado, o modelo de partido e a concepción da política como golpe de man guiado por unha vanguarda virtuosa carece de relevo nese momento. Marx, hai cousas que lle gustan máis, menos. Marx entende que si houve un erro militar, que tanta democracia se nota aí certa desconfianza, pero mesmo nas cartas, no texto da Comuna de París, que o celebra como acontecimento máis creativo da política obreira. Pero, claro, a lectura leninista é que cambia radicalmente a perspectiva política. Isto é un modelo distinto de partido único, partido ultracentralizado, de Estado centralizado, e, sobre todo, moi importante, da militarización dos militares ao primeiro posto de mando. E neso coincide, basicamente, hai un libro moi bonito de Alain Badiou que se chama Théorie du Sujet, Teoría do Suxeito, na que elenca precisamente esas diferencias entre a lectura de Marx e as de, no seu caso concreto, a de Lenin. E, en xeral, sempre aos partidarios da acción do movimento comunista clásico sempre lles parece que a comuna é unha cousa excesivamente idealizada, bonita, descentralizada, pero que faltoulles mandura, que tiñen que ter, por exemplo, executado aos oficiales, non fusilamentos apenas, a casa de uns pequenas casos, etc. Que o nivel de represión non funcionou. Pero, claro, se as bases ideológicas da comuna son unha mestura de Proudhon, Blanqui, Marx e do movimento tal, claro, pois iso non ten nada que ver. Non vas a fazer asesinar como fan os outros, non vas a centralizar como o Estado centralista francés. É un modelo políticamente, tanto no que se refire ao sistema como aos autores, radicalmente distinto. Esa é a diferencia capital entre ambas as duas lecturas. Alto guillotina. Máis preguntas ou pasamos xa? Digo,
Mantemos a preferencia estudantil ou abrimos ao público? En xeral. Se non hai maus, abrimos. Abrimos a todas as maus, quero decir. Sí, por alá? Non. Queda aberto. Para as preguntas, vamos a ver. De que maneira pode-se inducir a influencia que foi outra a estadía inglesa de Marx no cambio, na mutación parcial do seu pensamento? Porque hai unha figura moi extendida entre capitalistas e todos os históricos respecto da influencia ou máis ben da relación que houve entre a Revolución Inglesa e a Revolución Francesa. Sempre se llega un papel, digamos, sobre todo por os historiadores comunistas franceses, a subordinación que moito tempo tuvo a Revolución Francesa respecto da Inglesa. Entón, é unha pregunta de intuición que eu teño, cada vez a mellor influída de alguma maneira, de un xeito, pois esa proximidade física aos autores, a experiencia, a praxe real do que era o mundo inglés, o mundo político inglés, respecto das experiencias ou dos conhecimentos que tiña a través do seu empirismo e tal vez das súas lecturas políticas. A segunda cuestión é que eu tenho unha presunción, unha intuición, non teño unha base, simplemente plantexo unha hipótese. A posible influencia que pudiera ter o sanpilotismo, son os pilotos, a Revolución Francesa sobre a economía. Non sei até que punto se pudiera establecer un certo paralelismo. E despois, unha pequena reflexión que quero facer é que, desde o meu punto de vista, saltame o temor de que este revisionismo que se está facendo, non digo neste caso en particular, pero en outros sobre a figura de Marx, leva un pouco, ou leve moito, a desdecir a súa importancia histórica, filosófica e política. Ese é un medo que eu teño como humilde lector da obra marxista e admirador tamén das súas creacións, ainda que sexa consciente, evidentemente, das desviacións a través do tempo, etc., dos erros políticos, históricos, historiográficos e tudo. Bueno, eso de noche. Muchas gracias. Vamos a ver, son tres preguntas. A última reflexión. Tamén diré yo. Vamos a ver. Marx en Inglaterra. Marx en Inglaterra, máis o contexto inglés, o que lle digamos, influe, penso eu, temos a ventaxa de que recentemente teñen aparecido pois, dúas biografías extraordinarias de Marx, a de Anton Sperber e as de Stephen Jones, a dos San Francisco Castelán, e recomendo os presentes que unha ou outra, son as dúas biografías que xa teñamos bastante material sobre a súa vida e obra. Pero o que lle influe sobre todo é o Museo Británico. É dicir, é traballar nun contexto intelectual fora da política na que, de repente, pois, ten acceso a todos os periódicos europeos e norteamericanos, porque Marx sigue a política española e a política norteamericana, escribe os seus escritos sobre Estados Unidos, os seus escritos sobre España, os seus escritos sobre España son un tesoro, a capacidade de analismo, claro, que leía seis periódicos, o que leía español tamén. Entón, o que ten ali, claro, é unha biblioteca extraordinaria e un contacto con toda unha bibliografía, sobre todo os economistas políticos ingleses que non son ingleses, son escoceses, porque, claro, a ilustración son escoceses. Entón, pois, lee con calma a Ricardo, a Smith, ao propio Malthus, todos os Hume. Entón ten acceso pois, a unha biblioteca extraordinaria e a unha serie de para todo o seu traballo que o fai pois, repensar e corrigir e pode manter a doble tarea, distanciado do primeiro plano político, facer escritos de prensa que son extraordinarios, como se escribe no New York Daily Tribune, sobre política española ou americana ou europea. Entón está informadísimo de lectura de prensa. E logo, claro, ten unha lectura sistemática e unha reflexión extraordinaria.
E iso que o leva pois, a un cambio extraordinario tamén a súa vez na súa obra, a profundizar moitos aspectos, a afinar, a fazer o primeiro volume do Capital que ele refai constantemente, non é que ver os cambios que introduce para a edición francesa, a traducción francesa introduce cambios e algúns deles sustantivos e mesmo muda maneiras de pensar, decíamos antes. Todo comeza polas forzas de produción. É un elemento de máis productivista, a idea do crecemento ilimitado das forzas productivas. Hoxe en día, na nova edición de manuscritos de Marx, se observa que nos anos finais da súa vida leu moitísimas ciencias naturais e que deixou de compartir esa idea productivista de que, diríamos, podemos aplicar un modo de producción de crecemento ilimitado sobre un ecosistema limitado. E hai toda unha serie de escritos que avanzan na dirección, diríamos, hoxe ecologista, no sentido de que apunta xa a ideoloxía alemana de que o capitalismo son forzas productivas, pero tamén forzas destructivas, e a ideoloxía alemana, e desenvolve toda esa línea. É dicir, que non para de ler e de estudiar porque ten acceso a toda unha serie de medios, un tempo rico para as súas discusións, sigue carteándose con intelectuais de toda Europa e de América, admira a Lincoln, o que ten a maior valoración da súa idea, de feito na Comuna, cando fala de goberno do povo para o povo, eso é o goberno do povo para o povo. Claro, hai unha influencia. De tal maneira que eu intento que, hoxe, de feito, e isto toca a última parte, pero se está redescubrindo toda a inmensidade de lecturas, de anotacións e de autores de diversos órdenes que leía e que manexaba e que non lle deu tempo evidentemente a trasladarlo a enriquecer a súa obra. Empirismo? Pois non, porque fixémonos no empirismo justamente hai un momento, curiosamente, de empirismo breve na obra de Marx que cando se desfai do hegelianismo demasiado apresuradamente, se desfai de Hegel e a morte do pai e entón se desfai de Hegel na ideoloxía alemana e pasa a entender